Ribeira e Rianxo desenvolverán 2 obradoiros de emprego para a mocidade no marco do Plan de Formación Laboral para menores de 30 anos desenvolvido pola Xunta de Galicia. Estas dúas iniciativas, financiadas cun importe global de 715.000 euros, permitirán formarse a 31 mozos do Barbanza ao tempo que dispoñen dun contrato de traballo remunerado durante os 12 meses que duran os obradoiros. Ao longo deste mes de xullo activaránse estes programas unha vez realizada a selección dos participantes a través das oficinas de emprego. Ademais da idade, terás en conta a experiencia laboral previa, a permanencia no desemprego ou o nivel de cualificación. Terán prioridade aqueles demandantes que non recibisen previamente atención por parte do Sistema Nacional de Garantía Xuvenil. Para a selección dos programas a incluir na convocatoria, a Xunta priorizou aqueles presentados por concellos emprendedores e que tivesen relación coas novas tecnoloxías ou co tecido empresarial do territorio, así como as posibilidades de inserción laboral.